Coa máxima expectación viviuse un ano máis no Cine del Mada Pobra a presentación do calendario solidario de Ámbar. Tras unha longa traxectoria dedicada ao cine español, o ano pasado deron o salto á televisión recreando portadas de series. Tal foi o éxito que nesta edición decidiron darlle continuidade. Este ano volvemos a facer un guiño ás series, cousa que a xente tiñamos un pouco de medo dese cambio de cine a series, pero bueno, a xente está facendo moi boa acollida porque tamén detectamos, xa que estamos en comunidade que fais un consumo moito máis grande de series, entonces non queríamos deixar de sair do audiovisual, pero centrándonos nas series. A verdade é que a resposta está sendo moi boa. Como auténticos profesionais, os usuarios de Ámbar puxéronse ás ordes de Pichero, quen destacou a gran implicación dos auténticos protagonistas deste calendario. Son super profesionais, aparte, para eles, creo que o día, non vou a dicir o día máis importante do ano, pero están esperando, sácame guapo, tal. Pois o tema das peluquerías, o tema de vestuario, a eles encántalle, porque realmente é un día distinto, pasaríanos a calqueira, non? É un día distinto da rutina habitual, e sentense protagonistas, non, son os protagonistas totales, é dicir, sin eles non hai calendario e sin actores non hai películas, entón un pouco isto. Ademais da recadación de fondos a través da venda de calendarios, dende Ámbar destacan a importancia deste proxecto que viven con moitísima ilusión e permite ademais achegar un anaquiño de Ámbar aos fogares e empresas que colaboran na iniciativa. A ilusión é sempre, se queres, incluso vai a máis, porque claro, hai novas incorporacións, persoas usuarias que xente moi noviña que se incorporou ao calendario e vamos, os compañeiros lle falan en que consiste o calendario e chega unha época do ano en que xa o piden, non piden o calendario, piden cando ven Pichero. Todas estas actividades artísticas, como pode ser a gravación do calendario e despois o que proxectan, para mí me parece que é curativo, non é sanador, tanto a nivel persoal, pero para eles, pero tamén é que é profesional a tope, e cada vez se superan máis. Os interesados en adquirir o calendario, dispoñible tanto en formato de parede como de sobremesa, poden contactar xa con Ámbar para facer a súa reserva. Aconsellámoslle que o fagan de contado, posto que sempre se esgotan en moi pouco tempo.